Explicar e orientar. Ese é o obxectivo principal das xornadas sobre a nova Lei 9/2017 de contratos do sector público organizadas pola Deputación de Lugo. Pretendemos con estas xornadas que todo quede perfectamente clarificado de maneira que ante a entrada desta nova lei e o inexcusable cumprimento dela, pois os concellos teñamos moi claro de que maneira, como e por que se ten que facer as cousas. Unha actividade que vai axudar as administracións locais a partir do próximo 9 de marzo, cando entre en vigor a nova lei. Temos realmente cambios moi sustanciales aos que nos debemos de acomodar, porque hai dúas normativas europeas do ano 2014, a 19 e a 20, que así nos lo indican. Preto de 200 profesionais dos concellos participarán nesta actividade que terá lugar o 19 e 20 de febreiro no Salón de Actos da Deputación de Lugo. O día 19 van intervir Javier Tena Ruiz, interventor tesoreiro da Administración Local e subdirector xeral de Coordinación e Contratación do Concello de Madrid, Elena Salguero, presidenta do Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade de Madrid, Patricia Valcárcel, profesora de Dereito Administrativo na Universidade de Vigo, será encargada de pechar estas xornadas o día 20 pola tarde.